e moitas gracias por acompañarnos en este sábado tan chuvioso, pero, bueno, está claro que as bibliotecas moven moito dentro dos nosos centros educativos. E agora temos a directora xeral de Ordenación e Innovación Educativa, Judith Fernández Novoa, que abre este acto. Moitas gracias. Bueno, bo día a todos e todas. É un prazer, a verdad, encargarme de abrir e inaugurar esta xornada e de darvos a benvida a esta nova edición da Xornada de Bibliotecas Escolares de Galicia. Quería comenzar agradecendo a vosa presencia, a presencia de máis de 700 docentes que estades hoxe aquí e que nos reunimos e que procededes de distintos puntos da xeografía galega e tamén pertencedes a distintos niveis educativos e diferentes modalidades. A verdade é que esta presencia cada edición da Xornada de Bibliotecas Escolares realmente é un testemunho claro da vitalidade, da ilusión e do compromiso que todos e todas temos coa rede de bibliotecas escolares de Galicia. Este ano, o lema de traballo vai a ser Biblioteca Escolar máis deseño, viaxe á creatividade. É un lema a través do cal vos imos a propoñer un percorrido pola relación entre o espazo, o deseño e a creación, de maneira que as bibliotecas escolares, que son un lugar vivo, inviten a aprender, a experimentar e a imaxinar. Nos últimos resultados da avaliación PISA, o alumnado galego obtivo unha das posicións, digamos, máis destacadas en pensamento creativo, por riba da media nacional e da media da OCDE. Isto é un indicador fantástico porque sabemos que a creatividade é unha das competencias máis valiosas que podemos fomentar no noso alumnado. E, dende logo, as bibliotecas escolares son un espazo privilexiado para traballar nesto, co deseño de espazos, coa selección e a mediación das coleccións, coa dinamización lectora, co traballo por proxectos e tamén coa alfabetización informacional. Debemos ser conscientes que a rede de bibliotecas escolares de Galicia medra cada ano e xa está consolidado como un referente que está recoñecido tanto dentro de Galicia como fora. A través dos diferentes plans que se promocionan, o Plan LIA 21-25 e o Plan de Mellora de Bibliotecas Escolares, seguimos avanzando en modernizar as nosas bibliotecas, en formar o profesorado e, dende logo, en integrar a biblioteca como parte fundamental do proxecto educativo dos centros educativos. O crecemento e o prestixio que teñen acadado as bibliotecas escolares de Galicia é resultado dun gran traballo. Dun traballo de moitas persoas. En primeiro lugar, dos equipos dos centros educativos, que estades aquí unha mostra moi significativa. En segundo lugar, do equipo de asesoría, tanto de servizos centrais como dos CFRs, o propio CAFI, que impulsan o traballo dos centros, e, dende logo, de todas aquelas persoas que nos centros educativos e tamén por parte da Administración cremos de verdade no proxecto de bibliotecas escolares. Ao longo da xornada de hoxe, ides a ter a oportunidade de disfrutar de relatoras e relatores de máximo nivel. Teremos unha conferencia inaugural por parte de Amelia Mañá Lloria, procedente da Universidade de Valencia, que, realmente é un tema moi de actualidade e estamos ansiosos de aprender sobre el. Teremos tamén a Monse Pena Presas pola tarde, referente en didáctica da literatura en estudos de xénero e docencia da Universidade de Santiago, e pecharán, coa conferencia de peche, pecharán os creadores de Desescribir e Fabulatorio, que son unhas figuras destacadas dentro do sector editorial e que nos axudarán a reflexionar sobre o deseño como motor de creatividade. Pero, sobre todo, a celebración desta xornada é unha oportunidade tamén para coñecer as experiencias que comparten os docentes e as docentes de diferentes centros educativos que son realmente quenes dades vida ao proxecto de bibliotecas escolares.
Teremos a oportunidade de coñecer proxectos que integran a lectura, a escritura, a información e a aprendizaxe. Tamén experiencias que nos inspiren e que nos amosen que as bibliotecas escolares son auténticos laboratorios de innovación educativa. Esta xornada non simplemente é un espazo de formación, é un momento de encontro e tamén unha oportunidade de recoñecemento a todos os que estades aquí. Un tempo para compartir ideas, fortalecer vínculos e construir unha comunidade educativa que cree na lectura, na igualdade de oportunidades e na aprendizaxe ao longo da vida. O voso labor nese sentido é esencial para poder facer as bibliotecas escolares un motor de cambio nos centros, un espazo de inclusión, en definitiva, un espazo onde o alumnado poda aprender a pensar, aprender a convivir e, por que non, aprender a soñar. Somos conscientes do esforzo que require, pero tamén cremos que paga a pena. Cada libro que se comparte nun centro educativo, cada proxecto que se inicia ou cada mirada dun alumno ou unha alumna que descubre algo no entorno da biblioteca escolar, realmente creo que é a mellor das recompensas. Moitísimas grazas polo voso traballo, pola vosa paixón, o voso compromiso coa biblioteca escolar e pola vosa creatividade, porque sabemos que investir en bibliotecas escolares é investir en calidade educativa, en equidade e en futuro. Moitísimas grazas e que disfrutedes da xornada.